Moitos estudantes veñen de reclamar melloras na Biblioteca Municipal de Chantada co fin de dotala de condicións óptimas para as horas de estudo e de realización de traballos que ali fan. Este, xunto a outros, foi un dos rogos trasladados polo PSDG de Chantada no pleno de maio xunto a algunhas preguntas de cara ao goberno local. Queixas en canto ao espacio, en canto á disponibilidade de enchufes para levar portátiles, a temperatura, agora que se aproxima a subida das temperaturas, pois eu lembro tamén o ano pasado como os estudantes baixaban ao salón de plenos a poder estudiar porque era absolutamente insoportable a calor que tiñan que aturar mentras estaban estudando. Eu penso que é preciso que o equipo de goberno estude unha alternativa á ubicación da biblioteca municipal. Tantos estudantes como ten Chantada, tantos habitantes como ten Chantada, ben merece unha zona que estea acondicionada dun xeito que os estudantes poidan sentirse cómodos e coas necesidades que teñen que cumprir satisfeitas. Non pode ser que haxa un ou dous enchufes, que a xente vaya cos portátiles e non teña onde conectalos, os tempos cambiaron e o xeito de estudar tamén. Se nos di que van a estudar as posibles ubicacións, eu coido que sexa canto antes.